Concelleiros do PP de Poio presentaron esta mañá un novo acto para reclamar a baixada dos impostos municipais, principalmente do IBI. Este acto público, día 20, a 1 do mediodía, e vamos a rodear o Concello, a darlle un abrazo ao Concello, e sobre todo para que reflexione este equipo de goberno que durante estes últimos 24 anos, sobre todo estes 4 últimos anos da legislatura, que tiñan a posibilidade con eses novos ingresos de baixar, non fan demostración de que non queren baixar os impostos, todo o contrario, que os queren subir unha baixada responsable. O IBI do 0,47 ao 0,43. Por qué? Porque o incremento que despois da revisión temos a maiores. E no caso da auga, no caso dos vados, creemos que se pode baixar e tamén creemos que hai algún imposto que se pode chegar a eliminar. Os populares denuncian ademais a carestía de outras taxas. Pero que ainda levando 8 anos coas taxas congeladas, repito, na basura a taxa máis alta de toda Galicia, na auga a taxa máis alta da comarca, nos vados o vado máis alto de toda a provincia, a excepción dunha rúa de Vigo. Logo, eu creo que non sei de que queren presumir. Os populares insisten en que se trata dun acto pacífico que non busca xerar crispación nin entorpecer o funcionamento do consistorio. Se quixéramos ser combativos ou reivindicativos como puderon ser outros grupos, pois podríamos facer esta cadena humana facéndoa coincidir con un pleno, incluso aproveitando nese pleno presentar unha moción ou facelo un día pola semana, pero nós non pretendemos nin interrumpir o día a día dos funcionarios, o día a día do equipo de goberno, sino o que queremos é facer un acto público, un acto festivo pacífico para visualizar o que é unha demanda de todos os veciños que en este caso apostan por unha baixada de impostos. Esta convocatoria é, segundo o Grupo Popular, un resumo das reivindicacións que teñen presentado durante a legislatura, fundamentalmente en materia de impostos.